As palabras das concelleiras de Vilanova criticando as alcaldesas de Meis e Cambados non gustaron ás rexedoras. Marta Giraldez saiu ao paso matizando que a súa ausencia ao acto do GDR foi unha crítica pola organización do acto e non contra Vilanova. En ningún caso unha crítica, nin as vítimas que me parece lamentable e rastrero utilizar as vítimas de violencia de xénero para isto, e en segundo lugar nada en contra de Vilanova, simplemente dun acto que organizou o GDR. Creo que o dixen ben claro no seu día. As súas críticas non eran só pola decisión do GDR, senón pola propia actividade en si mesma. Creo que hai multitude de actos que se poden facer con cartos públicos para loitar contra a violencia de xénero, nos que se pode promocionar a cultura, o deporte, etcétera, reivindicar, gritar, o que sexa, e non sexa isto de levar a xente nun barco, nun autobús, onde sexa comer e volver. Eso xa son políticas pasadas, por certo, sempre do PP. Marta Giraldez tamén lamentou que a concelleira de Vilanova, Nuria Morgade, pida a súa dimisión cando ela estaba ao carón de Durán o día que o rexedor se referiu a Carmela Silva. Veña a falar de ética, veña a falar de ter que dimitir a alcaldesa de Meis ou a alcaldesa de Cambados, cando ela, muller representante do Concello de Vilanova, asentía coa cabeza cando Gonzalo Durán insultaba a outra muller que é a presidenta da Diputación de Pontevedra. Giraldez asegurou que rexeita calquera insulto, ao marxe de que a persoa sexa do Partido Popular ou do Partido Socialista. Tamén incidiu nas súas críticas a Durán por non arrepentirse nin pedir desculpas a Carmela Silva nin sequera despois de saír a condena. A estas críticas tamén se sumou a través das redes sociais Fátima Val. A alcaldesa de Cambados cualificou de vergoña as declaracións dos concelleiros de Vilanova.